Veña, moi bons días a todos, a todas e a todos. Vou a dar os datos informar dos acordos da Xunta de Goberno desta mañán. En algún caso serán ampliados mañán por outras persoas que xa o comentarei a continuación. Con relación á Xunta de Goberno, se aprobou o proxecto de rexeneración asfáltica en 20 rúas da cidade por un importe de 829.691 euros, que salirá a licitación en dous paquetes con un plazo de execución en dous lotes con plazo de execución de 4 meses. Tamén se aprobou o proxecto de urbanización do polígono P40 na Rocha, que é o que se atopa debaixo a carón do Centro Sociocultural da Rocha, e tamén se aprobou a licitación pública do Servicio de Recollida de Lixo e Limpeza Viaria do Concello de Santiago para os próximos 10 anos. O importe total do contrato son 104 millóns de euros, IBE incluído, hai un IBE do 10%, o importe 9.457.000 euros anuales, IBE aparte. O IBE é o 10%. Está organizado en 3 lotes. Un lote que fai referencia á xestión de residuos e outro lote que fai referencia, en realidad 2 lotes, un que fai referencia á recollida de lixo e limpieza viaria e outro á xestión de residuos. Por lo tanto, con dos 5 principales contratos deste Concello, 2 están pendientes de adxudicación en este momento. Este terceiro inicia o seu procedimento de licitación e quedan aínda 2 dos 5 principales que non saliron, que son auga e transporte. Este polo importe é o número 2. Logo, diferentes temas que verán vostedes no resumen da Xunta de Goberno. E por urxencias se aprobaron as seguintes cuestións: a licitación da rehabilitación do edificio do Palacete da Finca do Espiño por un importe total de 1.463.686 euros, aos cales hai que añadir outros 102.000 en concepto de dirección de obra, seguridade de saúde, etc. Por lo tanto, o custo total sería 1.565.000 euros, 566.000 unha parte para obra, 1.463.000 e os outros 102.000 para a dirección facultativa. Tamén se aprobou a modificación presupostaria da que lles falaba na rolda de prensa o pasado venres, que fai referencia á distribución dos remanentes, concretamente dos 2.458.000 euros disponibles, máis o cambio de uso dos 400.000 que estaban reservados para axudas ao investimento no comercio e que pasan a ser axudas ao gasto corriente. Por lo tanto, temos 2.458.000 no que se produce unha proposta de distribución e de 400.000 dun cambio de uso. E os términos son exactamente o que lles anunciei o venres pasado. Se desean algunha ampliación ou algunha explicación, me preguntan e con moito gusto lles contestarei. E por último, se procede á cesión de unha parcela de 1.990 metros cuadrados no polígono de Fontiñas a Comunidade Autónoma de Galicia para a instalación do IMELGA. Ben, non sei se hai algunha pregunta ou algunha aclaración sobre algún destos temas. E licitación das obras de rehabilitación. Son 1.463.000 para a obra, 102.000 para a licitación para a dirección facultativa, seguridade e saúde, etc. O
O plazo será o ordinario, normalmente son 26 días desde que salga o anuncio, e despois o plazo de execución, creo recordarme que eran 12 meses, pero non sei se figura aquí na documentación que temos. Pero se non vos pode facilitar eses datos. 12 meses de plazo de execución. Sí. E a financiación, a mitad vai con cargo ao presuposto de 2021 e outra mitad con cargo de 2022. Hombre, boa pregunta por parte de Marga, porque a finca cedida eu creo que leva estado nos medios de comunicación desde hai algún tempo. É a que fai esquina entre a rúa Roma e a rúa Londres. Bueno, eso iremos decidindo posteriormente. De entrada, imos a restauralo, depois iremos decidindo o uso que lle damos. Inicialmente había unhas previsións que eu creo que ahora teremos que darle unha volta para ver se son as mesmas ou se introducimos algúns matices. Que previsión ten? Bueno, falábase máis ben dun edificio institucional con determinados usos sociales. Ahora xa iremos vendo que uso se lle dá con exactitud. Preguntaba a Marga sobre estes temas. Que opina do anuncio da Xunta sobre unha posible reapertura do ocio nocturno no verán? Que balance fan da primeira fin de semana con CES? Da primeira fin de semana. Bueno, na primeira fin de semana hai un incremento significativo de denuncias, básicamente a nivel de personas, xa sea por incumplimento do horario, de personas que estaban circulando pola vía pública fora do horario do toque de queda, e de personas sin mascarilla. Afortunadamente, foise reducindo desde o primeiro día, que foi cando se batiu o récord de denuncias por faltas de mascarillas, pero, bueno, espero que todos seamos conscientes e responsables. O dato que tiñamos onte de casos positivos era de 54. Bueno, quere decir que en principio estamos en un estándar francamente bo. Pero tamén é certo que os datos que temos de Madrid, País Vasco, Navarra, Cataluña e Canarias especificamente son francamente malos. Por lo tanto, temos que preocuparnos de que esa ola non nos chegue ou nos chegue o máis debilitada posible. Din que o punto álxido desta cuarta ola se alcanzará ao longo desta semana. Vamos a ver se conseguimos librarnos na medida do posible desta cuarta ola. Con relación ao de que abra o ocio nocturno para o Brao, eu espero tamén que as condicións de seguridade sanitaria o permitan. Espero que as vacunas aumenten, o ritmo de vacinación aumente de forma intensa. Ahora mesmo se está falando de aproximadamente 20 e tantas mil diarias en Galicia, algo máis de 400.000 no conxunto de España. Bueno, eu espero que ese ritmo siga subindo e que en un momento determinado alcancemos 1 millón de vacunas diarias en España e a 60.000 en Galicia, que é o ritmo que a mí me parece que sería máis idóneo para garantir unha protección da población en un tempo corto. Evidentemente, eso vai depender esencialmente de se hai suministro suficiente de vacunas. ¿Las calles del proyecto ya se saben? Perdón? Pregunta Marga, ¿las calles del proyecto ya se saben? De que proyecto? Supongo que será do de regeneración as calles. Sí, figuran no resumen da Xunta de Goberno. En principio se reforzan 20 calles, pode haber algunha máis que se incorpore, pero o esforzo en principio se vai a centrar en esas 20 rúas que se unirán á Avenida de Asturias
onde hai que facer unha rexeneración integral. Que máis? Bueno, pois xa está. Entón, iso queda de si a Xunta de Goberno de hoxe. Con relación á modificación presupostaria, seguimos a folla de ruta marcada, que é que vaya a pleno día 29 de abril. Co cal, a partir desa fecha, na primeira Xunta de Goberno que se celebre, sacaríamos as convocatorias das axudas. E o reparto dos 2.458.000 euros é exactamente o que se dixo. 1 millón e pouco para axudas, 1.004.000 para hostelería, 1.004.000 para comercio, 300.000 para reforzar o programa de bono compra e 150.000 para actividades e promoción. Todo pendiente de que sea aprobado por el Pleno, efectivamente é así. Eu reconozo que me sorprendería bastante que o Pleno non aprobara esa proposta e conto e espero que así sea aprobada. Se a oposición presentara unha proposta alternativa de conxunto a aprobar, referida, bueno, eu entendo que tal como está a lei, eso non é fácil, porque é unha modificación presupostaria. Entón, eso non é fácil. Podían presentar unha proposta de reasignación destas cantidades. Pero pode ser, eso podían se aprobar, pois, lógicamente, en ese caso cumpliríamos o que se aprobara no Pleno. Pero tendo en conta que isto está acordado con todas as asociacións empresariales, sería un tema un pouco extraño. Bueno, un pouco sorprendente, máis que extraño. Quero dizer, o debate que houve ao principio era si desta cantidad nos reservábamos unha parte de que fora pequena para obras ou si todo iba para axudas. Ao final todo vai para axudas. Por lo tanto, eu confío en que todo isto salga. Pero, obviamente, non podo anticipar o que vai votar a oposición no Pleno. Vale? Pero non vexo, vamos, me sorprendería outra cousa. Veña, moitas grazas. E moi bons días a todos.